Entón, entendedes como vai? Pensade, botade a imaginación, non ten que sonar unha paisaxe, pois temos unha grabadora e a gravamos. Queremos que sone algo que de alguna maneira nos lembre ese son, vale? Facemos un ensayo do primeiro minuto, sí, vale, le damos. Pero recordade, lembrade, tedes que estar en silencio antes de empezar e cando acabe todo, vale? Como se fose unha canción, como se fose un coro cantando. Vamos a tentar. Atención á pantalla. Eu vou contar 3, 2, 1 e activo o cronómetro. A partir de aí empeza a sonar. As indicacións que vamos facernos desde aquí é só de volumen e de hacia onde miramos cando facemos o son. Se nos baixamos, baixades o volumen, casi hasta chegar ao silencio. Cando toquemos o chan é que temos que estar prácticamente en silencio, casi sin soar. Se subimos moito é que suades moito. Se apuntamos nos cos brazos hacia un colexio ou un grupo de xente concreto, ese é o grupo de xente que sube ou baixa. Se facemos coas mans hacia a esquerda, mirades hacia lá, para que o son saia hacia lá. E se apuntamos hacia a dereita, mirades hacia a dereita. Bueno, seguides un pouco os brazos. Recordade, esquerda, dereita, torcer a cara para que o son saia hacia un lado, hacia outro, arriba e abaixo o volumen. E cando miremos a un grupo concreto, ese é o que fai esta instrucción. 3, 2, 1. ¿Qué le pasa a la gente? Choco. Non podemos desayunar hoxe. Mal. Abelino vai ter que ir por aí co látigo pegando a que non... Outra cosa importante é que os trens non se ríen nin fan sons así e tal, entón... E dos homes. Claro, nada. Eses están despertos. ¡Ah, carallo, despertaste! Vale, xa despertaron. Entón agora intentámoslo outra vez e sae, non? Vale, bárbaro. Pero non vos esquezades do anuncio da saída do tren que entraba no minuto 15, non o vistes aquí. E tamén o silbato do tren tamén que entra no minuto 30. Vale, entonces ao chegar ao minuto 15, algún de vos o que lle apeteza fai o anuncio do tren con destino a Porto, ten a súa saída na vía 6. Vale, entón empezamos, vamos a facelo, acordamos que minuto 15 entra o anuncio e no 30 hai o silbato do tren, que faga o que queira, pero non vos esquezar. Imos alá, 3, 2, 1. Tren con destino Porto. Saída la vía 6. Bueno, creo que xa o temos, xa o entendimos e está saindo realmente ben. Vamos a ir a por toda a partitura, de acordo? Toda inteira, son 4 minutos en total que se fan moi largos, pero vamos a intentar divertirnos. Podemos levantar, cambiarnos de sitio, torceros, facer o que queirades, saltar o que queirades. O máis importante é que respetedes nos sons aproximadamente que van saindo na partitura e na minutaxe. Acordades, tren en marcha, tren no túnel, tren en marcha, tren freando. Así que, atentos, 3, 2, 1.
todos. Bueno, a ver, ¿qué? Ese aplauso para o traballo que pasaron aí na esta, hombre. Fixéxenos traballar como negros dos pobres. Bueno.